porque o objetivo tamén é despois traballar sobre todas as intervencións. Bueno, como dicía, esta mesa redonda encádrase dentro do proxecto expositivo de discursos, imaxes e prácticas culturais en Santiago de Compostela como Ruta do Camiño, un proxecto de investigación do Grupo Galabra e que ademais tamén en colaboración está tamén cuadrado na exposición da cidade o Camiño en Nós. Vamos falar basicamente do que comemos e do que se nos ofrece cando visitamos a Santiago. É dicir, aquí temos comerciantes, restauradores e produtores agrícolas. Vamos, despois direi un pouco máis, pero bueno, vamos a falar deso porque unha das principais conclusións dos interesantes resultados que obtuvimos deste proxecto é que cando se lle preguntaban se era a xente que nos visitaba, incluso antes de que nos visitara, creo que primeiro se lle viña a cabeza, que cando falábamos de Galicia ou de Santiago, tiña que ver co feito gastronómico. Depois, incluso máis especificamente, con comer ou beber, mas realmente unha porcentaxe, prácticamente o 50%, tiña que ver co feito gastronómico, que evidentemente ten moitas derivadas e por eso hoxe estamos aquí. Entón, bueno, vou a presentar a mesa, vou empezar polo menos importante que son eu. Son Emilio Carral, son profesor na Universidade de Santiago, membro do equipo Galabra e minifundista, que iso tamén ten moito que ver con isto. Entón, non sei se empezo polas dereitas ou pola esquerda, por Dios. Bueno, pues empezo por esta esquerda máis próxima. Temos a Carme Freire Cruces, que é aquí máis ou menos perto de Liñares, en Rois, é enxeñeira agrícola, enxeñeira forestal, é alumna, eu son do campus de Lugo. Non teño título de enxeñeira forestal, que despois hai eu aprobar a probar. Despois hai cosas que quedan grabadas para o mundo e que... Pero eu, dicir, alá polos casi principios dos 90, mediados dos 90, era polo menos unha alumna adiantada ao seu tempo. Iso non quere dicir que obtuvera boas cualificacións. Como que non? Mas eu lembro que unha vez na aula dixera que non todo o mundo pensamos con outro compañero que decía que o único, no ano 94, 95, que o único que había que facer no sistema forestal era producir basicamente eucalipto. Entón, que dixera eso, pues bueno, xa define un pouco. Actualmente, bueno, Labrega ten unha casa de labranza en Liñares, en Rois, onde naceu, pero estuvo de moito tempo vinculado ao sindicato labrego, do cal foi secretaria xeral entre o 2007 e o 2012. En 2012 dimitiu, e da saberá por qué, e ahora basicamente que se dedica a producir a multiproducción, é dicir, que eso creo que tamén é interesante, é dicir, producción, digamos, de horta, cereais, de froita e de gano. Tamén, non só no sindicato, está relacionado tamén con movimentos asociativos e forma parte dunha asociación que se denomina Lentura. Seguimos entonces por la esquerda ou vamos cambiando. Manuel Fernández Gutiérrez, que é xerente administrador do restaurante Amoa na Rúa de San Pedro, e tal como se definiu, porque pedille que me mandaran algo para presentarlos, eles intentan traballar con produtos de calidade, de cercanía, iso tamén é interesante, e cando é posible, con producción orgánica, produción ecológica. Depois temos a Rita Sobrado, que é vicepresidenta da Asociación de Hotelería de Santiago, que ademais presenta unha cafetería, Cafetería Blue, e Hotel Real na zona verde. E tamén, e por definición, tamén está relacionada con movimentos asociativos. E pois tiña aquí outro, pasa que o currículo un pouco máis grande, pero tamén o resumí, o de Francisco, leva relacionado co que todos coñecemos Guairas Núñez, que inicialmente collón Airas, alá desde o ano 1989, máis ou menos, depois con unha pequena estadía en esa
esa grande illa querida nosa, na cidade de La Habana, laboralmente, e agora resenta o según el di, o volumen, o maior volumen do seu negocio é aí das nubes o catering, que evidentemente traballa con produtos con produtos alimentarios. Bueno, entonces, básicamente, estáis aquí para que reflexionemos, como decía, sobre esos principais resultados que nos obtuvemos no proxecto, non? É dicir, unha parte moi importante de que nos visita pensa, en primeiro lugar, na gastronomía, que non vamos a dicir en comer e en beber, porque son así un pouco máis, entón, que significado pode ter eso, que importancia podería ter tamén a promoción e xogar co produto de cercanía, produto sea de producción orgánica ou non, con produto da agricultura familiar, no seu caso, que implicacións podría ter desde o punto de vista evidentemente económico, pero hai implicacións sociais, hai implicacións ambientais, beneficios sociocomunitarios e beneficios ambientais. Solamente adiantar tamén que nesos resultados o que detectamos foi que a xente que por primeira vez nos visita consume, non sabemos, si que máis ou menos temos unha idea que non corresponde coa publicidade que se fai, pero basicamente é polvo e arroz con lumbrigante. Eso non é o único que aparece nas guías sobre Santiago, mas curiosamente ese comportamento. Claro, aí a estadualidade ou como que me ofrecen ou pido que non sei de onde saquei esa idea. E outro feito tamén que a nos parece moi interesante que se nos visitan máis unha vez ao ano, 2 ou 3, o modelo de consumo muda radicalmente. É dicir, deixan de, digamos, según o que contestaron, ter preferencia por ese tipo de pratos ou de consumo e parecense, digamos, máis ao noso consumo noso. E un feito importante, e que a nos tamén nos parece moi interesante, que un dos produtos o cal se mude ese modelo o consumo de pan. É dicir, o pan, unha vez que parece que nos coñecen máis, pasa a ser non o produto estrela, pero hai unha diferencia. Entón, bueno, isto ten moitísimas, evidentemente, moitísimas derivadas, mas, bueno, por algún momento, por algún lado hai que empezar. Entón, seguro que podemos empezar con 6 minutos cada un, máis ou menos, para que faledes o que queirades dentro un pouco da temática. Entón, o reloxo este digital, ten 3 minutos, e cando queirades. Rita, si queres... Teño que empezar eu. Si queres, vamos, como ofertades moito podo. Non, bueno, vamos a ver. Eu, como levo toda a vida traballando en hotéis ou últimamente resentándoos, e últimamente tamén teño unha cafetería que non sei por qué se converteu en vegana, non? Bueno, os que estamos enamorados desta cidade, sí que, e sobre todo os hoteleiros que temos pequenos establecementos, o que pretendemos cada vez que nos visita alguén que non nos fagan a típica pregunta de e aquí que hai para ver a catedral e nada máis, e marchamos, non? O que queremos é involucraros dentro da vida da nosa cidade, non? Entón, se hai unha primeira visita que evidentemente mellor veñen por un congreso ou que sexa, veñen moi influenciados por eso, polo consumo do marisco, polo consumo do... Pero xa logo cando veñen eles de segunda vez, porque les gustou o primer contacto ca cidade, si se deixan aconsellar polos hoteleiros, por exemplo, a xente que estamos aquí de primeiros embaixadores, que temos unha parte moi responsable e queremos que se involucren na nosa cidade. Evidentemente, os galegos non nos pasamos a vida comendo ni polvo ni marisco, menos mal, porque senón os niveles de ácido úrico serían horribles, non? Entón, bueno, sí que intentamos que vayan á cidade, que disfruten moitísimo da nosa cidade, que non só sexa unha visita á catedral. Entón, sempre lle recomendamos restaurantes que proben as nosas racións galegas ou dependentos del Padrón, e
Algo que sempre recomendamos moitísimo que visiten a nosa praza de Abastos, que se escapa todavía dese modelo turístico de visitar as prazas típicas de Barcelona ou de Madrid, que todavía os martes, os xoves e os venres e os sábados que veñen esa xente da súa aldea, cas súas leitugas, os seus queixos, porque nos parece moi interesante que todavía veña esa xente nos buses con as cestas cheas dos queixos que fixeron durante toda a semana ou durante todo o mes na súa casa. Pensamos que é unha parte moi importante aconsellarles por aí que disfruten ir, que vayan de viños a restaurantes tan bonitos como a Moa, que vayan tamén, incluso que vayan ao Franco, fíjate, que tamén hai que poñelo o sea, é unha calle turística que se embloque co que facemos os de Santiago, porque de logo é unha pena ver que veñan e que vayan ao supermercado e que compren cerveza e que estén un día na cidade e marchen, non é bo para ninguén. Tamén, que agora teño un bar tipo vegano, tamén o estás vendo que a xente vai hacia esa tendencia, xa non queren esas comidas pesadas, sobre todo peregrino, porque ven durante todo un camiño co menudo peregrino que é xa moi aceitoso, moi eso, vai a prazos máis sinxelos que non leven tanto condimento e por suposto o noso pan que lles encanta, é un dos mellores produtos que temos e que tamén é un dos primeiros produtos veganos que existen na historia que inventamos os galegos e creo que é o noso punto forte e creo que xo parece máis, vamos estar aquí todo o día. Eu paso ao seguinte. Vale, nada, pois é a miña pequena opinión, que temos unha importante que temos, o sea, temos que ser embaixadores do noso, temos que ser embaixadores do noso produto, que é o mellor produto a nivel mundial, e temos que lle facer ver a xente, temos que cobralo ademais, temos que valorar eso e pois como fan outros sitios, como fan os produtos franceses, como fan os italianos e nós somos os que nos temos que encargar e temos que empezar a valorar e penso que a xente que traballamos hacia o público somos os primeiros en facer ver así a xente que nos visita. Algo máis? Non. Nada, pues seguimos. Sí. Entonces, Manuel, queres? Pois non sabía as conclusións do estudio. Levo 7 anos xa con restaurante a Moa e non me debe preocupar porque non teño nin polvo, nin arroz con lubricante, teño unha carta vegana tamén. Sí. Pero claro, hasta que punto nos preguntamos ao principio de todo, nos socio máis eu, se queríamos dar polvo, se queríamos dar raso, se queríamos dar zorza, se nos gustaba iso como proxecto. Chegamos á conclusión de que había xente que facía o polvo, a tortilla, o raso moitísimo mellor que a nos. E sabíamos que a xente quería eso, sabíamos que íbamos a sufrir ao principio, pero que se íbamos a facer un proxecto un pouco distinto. E nese proxecto, que creo que está ben que empecé por eso, o que queríamos era apostar polo produto galego, polo produto fresco e polo produto de temporada. Eso creo que teníamos todos claro. Os 4 socios ao principio e despois nos dous que somos os que quedamos. Dentro da ingenuidade e non tan insenos, vimos que o cliente nos iba dicindo oye, que quero polvo, oye, que quero tortilla, metemos o polvo non como produto estrela, pero sí como algo pues, complementario que podía pues eso, facer que a xente entrara ao principio. E a xente entrou, tivemos boa resposta, pero o polvo era complicadísimo, xa non polo prezo de agora, senón polo que estaba duro, que non estaba blando, que estaba chicloso, que estaba a pataca dura, que o cachelo non era cachelo, que si mira, vamos a seguir con oso, vamos a perder un poquinho de cartos e tal, vamos a perder tal, pero vamos a centrarnos no proxecto. E ese proxecto era fácil polo produto, un produto galego que tiñamos na praza,
fresco que tiñamos na praza, de temporada que tiñamos na praza, e aí empezamos a desenvolver algo que nos pedía tamén o mismo produto, que era pois, un produto tamén orgánico, defendido por pequenas empresas, non porque as grandes empresas o fixeran mal, pero sí que as pequenas empresas víamos como que necesitaban un apoio que nos queríamos dar. E tamén é certo que víamos que podíamos controlar de onde venía o produto e que ese produto pois, non pasaba por moitas mans e que ese produto non pasaba por moitos coches ni por moitos camións e que iso era como pechar o círculo do que nos queríamos. Sofrimos moito ao principio e no terceiro, no cuarto ano vimos unha afluencia de xente moito maior. Medramos moito, porque, bueno, pues, supoño que pola constancia, ¿no? Eu creo que é constancia ao final, sorte, constancia e traballo. E claro, aí xa se nos complicou un pouco a cousa. O Gabi, o rapaz que nos servía o tomate ecolóxico, xa non nos podía servir tanto, o da Losa de Ribeira non nos podía servir xa o doble de coruxos que necesitábamos. Na carne tiñamos a facilidade da plaza, pero bueno, sí que é certo que non podíamos apostar pola vaca e por certas carnes ecolóxicas debido á afluencia de xente. E iso fixo que, entre comillas, nos prostituíramos un pouco no sentido de que xa a nosa carta non reflectía o que reflectía ao principio. Tamén é certo, que creo que se vai falar aquí, que faltaba non a enerxía pola nosa parte, que sí, que se nos demandaba esa enerxía, máis traballo, máis búsqueda, máis mirar a ver onde podemos sacar o que queríamos no principio, ¿no? este produto. Pero tamén lle boto a culpa a falta de asociación entre estos pequenos productores que sí, que iban ao lusco-fusco, que podíamos ir allí, que aproveitaban a viaxe para traernos mercancía, pero que non era suficiente polo volumen de negocio que estábamos tratando. E nesas estamos, agora un pouco máis asentados, con máis tempo, con o socio máis eu, podemos seguir buscando, pero eu, unha enerxía tanto de traballo como de cartos, que ao final van ao produto, e ese produto mellor, pois, sendo bo, pois non chama tanto por ser un poquinho máis caro, que creemos que hai que valorarlo, como dixo Rita, porque cobrarlo ben, eu quero dicir que valoramos ben. Claro, E que valoramos ben, porque isto de invitar chupitos, isto de invitar a cosas, este non cobrar o pan, cando é o mellor pan, cando está super hidratado, é super complicado facelo, son as fariñas que non renden, e que non cobramos o pan, claro. Non cobramos o licor que agora xa ten que estar etiquetado e que nos custa 6 euros a botella. Entón, vamos a empezar a valorar as cosas, e volvendo ao principio xa remato, non teño arroz, non teño polvo, porque teño un proxecto e quero seguir defendendo. Se me meto no polvo, no arroz lubricante e tal, podo seguir traballando, podo seguir facendo cartos, pero este proxecto xa non é un proxecto, se convierte nun medio para facer cartos, e iso a larga vai ser malo para min e creo que malo para o cliente. Iso é o que quería decir como introducción. Vale, bueno, pois xa me presentou Emilio, pero eu quería completar unha cousa, Emilio, que era que eu, a parte de producir alimentos, xunto con outros compañeros e compañeiras que tamén son labregos e labregas, tamén nesta etapa xa da miña vida se me gusta decir que o alimento é de persoas. É dicir, que creo que xa estou nunha fase na que podo falar que tamén intento producir relacións, non só de alimentos. Bueno, é unha maneira de empezar e de presentarme, non? Pero un pouco para que, bueno, pues, espero que despois nos dea tamén para, polo menos, introducir o que quero que hoxe falemos aquí, as persoas que están, non? A segunda cuestión que quería comentar, eu estuve lendo un pouquinho ese estudio que fixechedes e que publicachedes así, non? Previamente a, bueno, pues a estas jornadas, a estes encontros, e chamou a atención
que aparte desto que acabáis de comentar, de o polvo e o arroz lubricante, bueno, marisco e polvo, que basicamente é o que os coñecen, os produtos máis demandados, máis consumidos da xente que nos visita en Compostela é o pan, os queixos e a tarta de Santiago. Co cal, nunha agricultura familiar que ti ben presentaches tanto para ti, presentarte a Emilio como para presentarme a min, pois estamos listos. Porque, claro, calquera de nós sabemos, sendo como somos deste país inmersos nel, ou inmersas, que non só de pan, queixos e tarta de Santiago nos alimentamos tampouco. E, ademais, non só producimos pan, queixos e tarta de Santiago, sino que tamén teñamos algo de polvo e algo de marisco. Vale, o que quero dicir con isto é que a visión que inmediatamente se me abriu para hoxe falaremos aquí, ou polo menos a reflexión que eu fixen foi desde un punto de vista labrego, claro, de produtora, non? É que temos unha diversidade inmensa, unha cultura culinaria de saberes tamén, de variedades, de xeitos de relacionarnos mesmo inmensa, e que todo eso non o percibe ninguén dos que nos visita. Vamos, ou ninguén é moito dicir, demasiado radical, non? Pero polo que vin aí é que sospeitaba tamén, non? Entón, desde esa visión de persoa, non? Que, xa vos digo, tamén o dixo Emilio, non? Que practico por convicción esa agricultura familiar de minifundio, verdad, Elías? Verdad, Emilio? En la que queremos seguir facendo un pouco de todo e moito de nada. É unha aposta, é como o que acabades de explicar vos, vale? Sí. Un xeito de entender tamén a produción de alimentos, e non é só un medio de ganarnos a vida, podríamos ganar de outra maneira tamén. Bueno, entón, desde esa perspectiva, desde esa visión labrega tamén, do que tamén hai outras visións labregas, non é a única, por suposto, gracias ao Deme, pero sí que é certo que debería entroncar con esa outra perspectiva que parece que xa empezaches polo menos a amosar volos dous, non sei o que falará aquí o meu tocayo Freire, pero que está claro que é algo que nos falla. Entón, a min, isto já tiña escrito antes de subirmos aquí, pero agora vai ser reforzando, non? A medida que vos escoito. Entón, eu o que sigo pensando que nos falla é algo tan básico como a comunicación e a organización. Entón, eu non podo falar desde unha óptica labrega, se non falo desde unha óptica humana, na medida en que estamos deixando casi que sempre a comunicación en máis de os medios que hoxe en día están de moda, que son unha ferramenta seguramente importante, pero que son a ferramenta, non son o xeito de facer as cousas previamente a usarmos a ferramenta, non? O que quero dicir con isto é que se non nos coñeceramos hoxe aquí, eu non sabería nunca, bueno, o tocayo Freire sí, pero a vos dous non, eu non porque o souber eu, porque eu, ao fin e ao cabo, pues, a produción teña vendida, a vida teña máis ou menos resolta, fora de enfermedades, como dixo eu. Entón, pero non saberíamos nunca, nin vós de nós, nin nós de vós. Entón, isto pásame recurrentemente cada vez que organizan esta xente calquera tipo de xornadas, non? Para cual empezarán a ser preocupante, non? Que temos que ir pues, na universidade a organizarnos para que nos coñezamos. Bueno, entón, a donde vou é aquí, se nos falta desde a parte productora e desde a parte consumidora ou a parte restauradora e a parte, bueno, pues eso, non? Que ofrece, non? Os alimentos, os produtos, o que seña, non? A quen ven a visitarnos, se nos falta o básico que é a relación humana, e non só mediante medios electrónicos, non só mediante páxinas, non só mediante, sino unha relación humana, é bastante complicado, me parece a min, que establezamos comunicacións humanas e que, polo tanto, ti poidas ter un proxecto no cal pois se poida efectivamente plasmar aquilo de que na túa carta poida haber bueno, pues, produtos de temporada realmente, produtos orgánicos realmente, produtos de agricultura familiar realmente do entorno de Compostela, ademais,
ou de, vamos, máis ou menos uns kilómetros cercanos. E no teu caso, iden, vale. Entón, conto-vos así nada, brevísimamente, que para nós, para nós digo, para Carme compañía, que de Emilio Víxovos, que participo de unha organización de produtoras e produtores que vendemos conxuntamente os nosos alimentos na comarca de Compostela, non máis alá, porque non queremos, non porque non tuveramos propostas, e resultounos, ou resultanos xa desde fai 8 anos doado, por exemplo, vender de comedores escolares, e aquí tivemos unha xornada ano pasado que coincidimos, e resultanos doado fixados incluso organizar a produción, organizar as cantidades, organizar cando non hai cantidades e hai que saber por qué, organizar as variedades, cando un rapaz ou unha rapaza, por exemplo, prefire porque o demanda e porque dice, pero logo porque esta semana non nos puxeron mazás de morro de leve en vez de poñernos estas outras que saben de menos. Ou cando, por exemplo, temos tomates de Santiago, que agora todo o mundo conoce, tomate negro de Santiago, resulta que hai persoas que levaban a vida inteira cultivando neles, parece que os descubrimos desde algún centro de investigación, bueno, pues para o mundo, ¿no? Cousa importante que se descubra desde algún sitio, ¿no? Que o certo é que xa estaban aí, ¿no? Bueno, pues todo isto que eu lle chamo comunicación, que non debe ser tan difícil porque todo o mundo a precisamos, só ten que dar o seguinte paso, que é a organización. Vale, bueno, só ten que dar, non, a primeira ten que ser a comunicación, lógicamente, senón non hai posibilidade de organización humana tamén. Entón, aí é onde nós pensamos, isto xa non é só o pensamento meu, vale? É o pensamento dun grupo de persoas que cada vez vamos sendo máis amplios desde a parte productora, non? É desde onde pensamos que poderemos ofertar, efectivamente, non? Desde os distintos proxectos que seguramente coincidimos aquí, produtos frescos, produtos de temporada, produtos sin pesticidas, vale? Como os sinxelos, non vou entrar agora neso, bueno, pues produtos de horta, produtos de froita, carnes, leites, queixos transformados de todo tipo, eu que sei, toda a cultura culinaria, toda a cultura da produción que temos neste país ainda a día de hoxe, por moito que teñamos terras abandonadas, por moito que teñamos moito abandono no rural, pero por moito tamén que hai moitísima xente que nos estamos, ou levamos anos, empoderándonos e sobre todo dicindo que as relacións humanas entre quen produce e quen consume son algo de moito valor desde o respeto. E por iso xa vimos aquí con todo o orgullo do mundo dicirlo, nós tamén podemos falar e podemos organizarnos e podemos en pé de igualdade pois ver se podemos ofrecer algo diferente que forma parte da nosa cultura e do noso entorno en Santiago. Vou deixar. Moi ben. Sí. Vale. A virtude de falar ao final é que tens máis recursos porque xa escoitaches moitos argumentos e ten a outra cara da moeda que aportar, non? Sobre todo cando os precedentes son tan interesantes. Bueno, eu comulgo con matices, con materia do comentado previamente. Eu, sin embargo, creo que prefiro ver o lado positivo, non? Eu creo que a virtude é que os que nos convocan pues, nos permiten encontrarnos e, por lo tanto, bueno, é unha oportunidade que debemos aproveitar. Eu xa teño unha asignatura petente contigo que se reconhece en Andrada, porque xa hai un ano que efectivamente falamos, ou eu polo menos falei desto, da necesidade de incorporar a nosa oferta pues, os produtos que vos traballáis. Non decía como algo negativo, todo ao contrario, decía como unha brincadeira, ¿no? Bueno, que xa me pare que teño. Entón, bueno, pois digo, a ver, non son do modelo, eu creo que comulgo con vos, vale, porque non digo con matices presenta ao meu suizo bueno, pues, unha realidade coa que non concordo. Non me parece que nos convocan
este grupos e as conclusións tiradas do seu traballo de anos, non? Sobre o análise un pouco da realidade de Compostela diante do mundo e diante da actividade turística como elemento fundamental e non só. E as conclusións que aí se tiran, non? A priori, eu tive unha oportunidade esta tarde de que Elías fixese de anfitrión e que nos mostrase a mí e outra persoa a mostra ali na Alameda. Pois é alucinante observar parte das conclusións do traballo e que os resultados son moi curiosos, non? O que xa presupoñías o reafirmas e algunhas outras cosas que pensabas que eran de outra maneira, pois te contradín, non? Ao preconceito que tiñas. Pero si me reafirmo en que o modelo macro que temos en moitas facetas, incluída a turística ou predominantemente no tema turístico, pois lonxe de ser beneficioso, o volumen distorsiona e deteriora e transforma non para ben, ou non para ben en todos os parámetros. E eu concordo con eso, non? Levado ao terreo profesional, xa que aludides ao cando falo do seu negociado, claro, eu si, non sei se por elección ou porque o camiño nos foi levando hasta aí, pois non podo decir que me dedico agora ao detalle e ao pequeno comercio, non? Como si foi a nosa orixe. A ver, nos temos que vender ou temos que ofrecer todos os días, poñer na mesa, pois neste momento 12.000 menús diarios. Non é mini, o sea, non é detalle, é macro, non? E isto non o digo, e quen me coñece o sabe, non o digo como fantasmada, nin como mostrar un musculo, non sei se estamos no modelo adecuado, si creemos no que facemos, pero nos enfrentamos a un problema de escala e a un problema que nos impide quizá ser fiéis, como tú ben decías, ao proxecto, non? Nós tamén teníamos un proxecto e o proxecto é ofertar seguridade. Non podemos entender que en este país que temos non sei cantos kilómetros de costa, porque xa os que fin, os nosos nenos tenían que comer lembrados o pan, cando se falamos do tema do pan, o peixe congelado, non? Que non ten ningún problema. Bueno, isto para nós nos removía nas tripas e que fala do peixe, fala da carne ou fala da carne, e entón deberíamos de primar isto e colocar Saealos que fez unha aposta por utilizar só produto fresco nas nosas áreas. Claro, as conclusións que temos agora é, primeiro, a dificultade de colocar produto fresco. Volumen. Tú falabas de que o vosso crecemento foi, se entendín ben, inversamente proporcional á fidelidade ao proxecto que tiñades, non? Sí, tratando sempre de mirar o proxecto, pero sí que ao final tivemos que ceder un pouquiño para atender o volumen de xente. Ou atendíades volumen ou eres estrictamente fiéis ao que vos queríades? Sí. É dicir, o crecemento distorsiona. Sí, non quero ser absoluto aí, pero sí. Bueno, si será distorsiona e Carmen fala exactamente do mesmo. O modelo é un modelo minifundio, pero estou seguro de que se agora lle digo a Carmen que eu quero comprar exclusivamente o seu produto, vamos a ter un problema de suministro e aparte que distorsionaría o seu modelo. Entón, eu non poderei cumprir o meu objetivo, unha de dos, ou me descabalgo e me converto en mini e atendo só. Pois tú estás falando agora de comedores escolares, entendo que estás falando do Concello de Ames e do modelo de atender os comedores de Ames. Non sei cantos usuarios son, pero seguro que non son 12.000. Non, son 1.208. E non son poucos. E se os dades suministrado, felicidades. Entón, nos estamos perdendo a froita que nos consumimos e que poñemos nas escolas infantiles de 0 a 3 non é a que eu quero. Porque é unha froita que seguramente non, a orixe é de onde sexa, algunhas veces de Chile, outras veces de elegido, pero non responde para nada aos parámetros, non é mala, é fresca, de froita, pero non ten insípida, moitas das veces, non ten o punto de maduración que ten que ter. Chile moi fresca, non sei. Bueno, en cambio. Fresca outra cousa. Sí, bueno,
Pois empecemos por era definir. por- Non, empecemos sempre. Que eu vou concordar contigo seguro. Sí, sí. O problema é que eu teño que colocar mañán 12.000 pezas de fuera que se van a comprar esta noite en Mercamadrid nunha subasta e que van a vir un trailer 4 horas desde Madrid para, ainda que me compro a un vendedor local, pero que aquí non ten eso e me da igual ir a Mercamadrid. Claro, teño unha solución, non unha solución parcial, que, bueno, pues vamos a aplicar porcentaxes e polo menos unha porcentaxe da nosa produción vai a ser aquela que podamos administrarnos con produtos de produción local, por todos os argumentos que todos firmamos e militamos neles, non? Pero non é suficiente. Si volto a falar do peixe, cando fomos ás lonxas próximas para suministrarnos, cando non temos o volumen que temos agora, que temos un pouco menos, resulta que o único que podemos mercar a granel e en grandes producciones era xurel. Neste momento reducimos a nosa capacidade de oferta a 4 especies: pescada, pescada, pescada e pescada, para garantizarlo todo o ano. Si non é imposible, indo o fresco, primando o produto fresco. Bueno, non me quero enrollar porque tamén me estou pasando xa de tal. Isto para nós é un problema serio. Ser fiéis ao que nós queremos, se sabemos o que non queremos, ou se queres falamos dos plásticos e de 40.000 historias máis, o modelo que queremos, sin descabalgarse, o sea, sin ter que limitarte, e non unha limitación, unha aposta a un modelo máis a menor escala. Non lle vou a poñer ningún apelativo, ningún calificativo. Por que? Pois porque tamén competir ou ter unha oferta máis ou menos macro, non somos Mercadona, non? Gracias a Deus, ou non somos Xeunión, vale? Pero de unha empresa local que ten outras, considero virtudes, e ao mellor está mal que o diga, pero postos de calidade e unha oferta de emprego tal, e apostar por produto local, por productores ou intermediarios de ámbito local, pois quizá tamén se debe algún elemento positivo, non? Bueno, esas son reflexións, pero hai grandes contradiccións e en todo caso, vendo en positivo, eu si comulgo con Carmen que a comunicación é o canal, pero que eu creo que o que está en cuestión e o que sí deberíamos de tratar de conseguir é o modelo. Eu creo que o que temos que, voltando ahora á cuestión turística, sobre o que temos que decidir, e digo temos porque creo que nós somos parte actora da parte non corresponde, pero moi importante. Eu así nunha vez máis detrás dela en que utilizaste a expresión facémonos forza en utilizaste outra expresión, reafirmamos, non, algo así, empoderamos. Creo que non somos unha responsabilidade e non sempre a capacidade de decisión está só na parte da administración ou nos asentores políticos ou nos medios de comunicación, está en nós e comeza por nós. Deixamos aquí nesa responsabilidade. Perdón. Non. Córtame. E, bueno, nada, 2 minutos, simplemente, primeiro, bueno, pues para quitar peito e según que dixo Rita, parece que o noso estudio máis ou menos concorda coas súas apreciacións, non? Dice que canto máis veñen aquí, digamos, máis mudan os seus comportamentos. Eu que, decir, o que resumiría, un pouco máis ou menos común, é que todos tedes polo menos un proxecto persoal, e iso é importante porque define máis ou menos en principio un modelo o cal se quere ir. Evidentemente non debe de ser a generalidade, porque senón a cousa funcionaría de outra maneira. E dentro de todo ese proxecto personal, que algúns tuvestes que ir mudando, é dicir, parece que ao final o minifundismo non é tan malo, o problema é cando nos vamos de aí,
É dicir, a economía de escala. É dicir, como podemos resolver eso, ¿no? E tanto como Xavier e Manuel, é dicir, que canto máis crecemos, máis problemas temos en manter o proxecto inicial que nos queríamos, máis dificultades e máis de suministro, como dixo Xavier, pois agora oferta unha variedade increíble de peixe, o crecer tanto. Entonces, quizá a primeira pregunta, é dicir, se esas economías de escala, que aquí hai xente que sabe máis deso, como podemos modificalas ou paralas ou non sei, tirar para recuperar o noso proxecto. Evidentemente ten que ver coa gobernanza, do que xa falastes, ten que ver que a alimentación non é solamente vender alimentos, sino que vai vender maneiras de producirlo, de relacionamento e todo eso, mas quizá o problema en principio é dicir, hai capital humano polo medio, lóxicamente, pero o problema é de como lidiar con esa economía de escala. Sí, yo creo que a resposta é unha de Carmen. Sí, de unha Carmen como organización. A ver, organización da comunicación. Sí, eu expuxe un problema, pero é que a vida son problemas, pero para nada eso é resoluble. Quero dicir, eu estou convencido de que vou a facer que o meu proxecto sexa tal, e despois vou falar con Carmen a ver se me pode ofrecer algo, se queda un comedor sin tal. Vale, bueno. Pero hai xente que sí. Pero hai xente que sí. Eu teño esa xente, e eu sei, ahora mismo, non está no Val do Dubra, está un poquinho máis longe, no Sistral, tampouco hai que ir ao Val do Dubra, a comarca de Santiago sería ideal, pero tampouco é super necesario e tal, e creo que xa vou ter, por fin, tomates ecolóxicos durante todo o verano, e son moitos, o tal, e teñen moitísimo éxito. Agora que a MOA vai un poquinho máis só, sen tanta demanda, a sociedade non me demanda tanto a min como traballador o meu tempo, e creo que agora sí que podo ter enerxías para ir a esos sitios que me poden ofrecer eso, buscarlos e pensar en como podo organizarme, se teño que subir a carta un pouquiño, se teño que facer que... e todo ese tempo o quero invertir neso, en comunicación e tal, por eso quería deixarlo claro, non é un problema imposible, non vexo que sea imposible, digamos que é un poquinho máis difícil porque por dos motivos. Un, porque ven máis xente, e outra, nós non nos queremos descabalgar do noso proxecto, que eu creo que é bo, é lícito e é fundamental para nós, porque senón estaríamos no traballo nesta vida para outra cosa e iso non queremos que tal. Comunicación e organización, sin dúbida, o que dixo Carmen, e estou moi a favor desa solución para un problema que existe, sí, é certo, existe. Está claro que os negocios pequenos son básicos, e cada unha esencia moi a ti. Logo tens que pensar en que punto queres quedarse un negocio pequeno, se che dá para vivir ou non che dá para vivir, ou se queres medrar un pouco máis, que aí xa cando eu penso que todos os negocios empezan a perder un pouco a esencia, como ti ben decías, non? Eu nos últimos tempos empezou a coñecer a moita xente pois, que se dedica á agricultura ecolóxica, e todos comentan o mesmo, que non viven, que non lles dá, e que non sei que poden facer, que non sei que. Eu sempre lles comento pois, precisamente iso, que non están nin comunicando, nin están organizados. Eu creo que é a primeira vez que coñezo a alguén que se dedica, que ten unha pequena asociación no que sodes varios. Normalmente sempre é unha persona pequena que intenta facer el todo solo, non? Repartir restaurantes como o de Manuel, e chega un momento en que non dá, porque non ten a distribución tampouco. O que ten o Mercadona, o Gadis ou todo o demais, no fondo é a distribución. Por eso chegan a todos os sitios, por eso os pequenos non chegamos. A única maneira que penso eu que teñen é a distribución. Eso realmente é un tema moi complexo para a xente pequena, ou se asocia de alguna forma
a verdade é que eu penso desde o meu punto de vista que sempre vai estar así, o sea, indo ao certo restaurante dese sitio a vender, a ver se lle compran, pero claro, chegará un momento en que si todo medra, que ademais é o que van a decir, non? O turismo, por exemplo, vai a medrar moitísimo, e hai que lle dar de comer a toda esa xente. Entón, bueno, pois o mellor, unha das mellores formas, pois, eu concordo totalmente con eso, que, dende logo, comunicación e organización, si ese pequeno produtor quere chegar a todos os sitios e poder vivir do seu proxecto, evidentemente. Pero se non está un poquinho organizado, pois pode caer, pois evidentemente traballará moito e os ingresos serán moi escasos. Polo que cando estás tomando un café con eles, pois cho comentan. Non sei se tes algo que Bueno, decir eu ao respecto. sí quería comentar un par de cousas. Unha, que Xavier estábamos agora no punto no que chegamos sempre cando falamos de estas cousas, que a produción a máis ou menos maior escala ou a produción a pequena escala, ventaxas e inconvenientes de cada unha delas. E todo como na vida ten ventaxas e inconvenientes. Eu creo que un dos erros dos que partimos moitas veces nós é enfrontar unha a outra. Eu creo que nós estamos nun país e con as persoas que si queremos comunicarnos temos espazo para todo. Quero dicir con isto que eu personalmente e un grupo de personas que nos dedicamos tamén a isto optáramos, dixen ao primeiro, decididamente pensado por facer un xeito de distribuir e vender e producir tamén, claro, as nosas producións, non quer dicir que sexa o único que hai neste país, nin siquiera o único que ao mellor ten que haber neste país. Eu, desde logo, líbreme Dios de diciros, e ademais fui secretaria xeral de unha organización precisamente que se nutría de un montón de persoas que, por exemplo, producían leite en cantidades que neste país non serán consumidas, por moitos turistas que veñen, en cantidades de carne que neste país non serán consumidas, de carne de todo tipo, non só de vacuno, de carne de vacuno, de carne de porco, de carne de pollo, de carne de coello, que neste país non serán consumidas. Ou quen dice eso, dice, estou pensando nas diversas, que non hai moitas, pero unhas cuantas, que si están organizadas precisamente para agrupar volúmenes, por exemplo, de producións de horta, vale? No Rosal, na Marina de Lugo, en Bergantiños, que hai varias, na zona incluso de Ourense, no interior, na zona da Limia. Entón, hai aí volumes de produción para efectivamente poder abastecer un proxecto como o teu ou un proxecto, bueno, pois a mellor como o vosso igual, necesitades menos. Pois eu sinceramente creo que o que dixen antes, creo que é cuestión de sentarse e verlo. Porque outra cosa será que despois teñamos que chegar a acordos. E aí sí que efectivamente, cando antes acabei a minha intervención, que eu notaba dixen algo así como organizarnos desde o respeto mutuo. Sabedes por qué? Porque os labregos e labregas estábamos, non me digo estamos, moi afeitos a que veña a salvarnos alguén e a chorar todo o tempo. E eu négome rotundamente, decir, eu xa non estou nesa posición e creo que nesa posición xa basta, non? De que esteamos. Por lo tanto, tamén me nego a pensar que van vir os máis a resolverme os meus problemas, non? De comunicación, de precios, de que se me gano a vida ou me gano a vida. É dicir, terei que tamén buscar a maneira. Como? Pois precisamente relacionarme con quen teño que relacionarme, sea con grandes ou con pequenos volúmenes. E iso é o que quero chegar. Quero dicir que se tides un problema de abastecemento, que eles tamén teñen, ou NMS tamén teñen, pero a outra escala, ao mellor tamén hai que falar entre as persoas que estamos convencidas, cada unha a súa escala, con quen tamén fai producións a escala. Non? E temos algunha canle para eso? Non? Eu por menos non coñezo. E agora, igual teño máis desculpa para non coñecer, igual as cousas mudaron nos últimos 7 anos que deixei de estar así no meollo dunha organización labrega, non? Non sei se mudaron, pero desde logo hasta fai 7 anos non tiñamos ninguna canle para eso. Non tiñamos ninguna canle para proxectos como o teu, que apostan decididamente e con igualdade de respeto, vale? No trato. Decir, non se trata de que eu
este pensando que ti vas vir e vas vir dicindo, non, mira, eu compro os tomates todos de a horta de Os Alnés, pero eso sí, tens que poñer a 30 céntimos porque senón a mí non me dá. Hombre, espérate, eso non é trato ni respeto. Eso é, bueno, pues, funcionar xa na cabeza con outras cousas, non? Non só os volúmenes, sino con outro tipo de relacións. Pero non estamos falando disso, por menos eu parto da idea de que tú non estás falando disso. Entón, sendo así, claro que temos seguramente posibilidades, pero claro, non temos esas canles, non temos esa comunicación, non temos, pois eso, non é que non teñamos produción de hortalizas, produción de leite, produción de carnes diversas, mesmo de froita, cuidado con mazás, porque na zona da estrada creo que lle están sobrando moitas, que non só seguramente teñen que ir para a sidra, que é para o que están indo a precios irrisorios, ecolóxicas, por certo. Entón, sabes, entón, eu estou equivocada, pero volvo ao mesmo, eu creo que é unha cuestión máis de comunicación e organización, vale? Con esa idea básica de que todo o mundo queremos pois ese respeto e igualdade, ¿no? A hora de sentarnos e a hora de decir, mira, que podemos facer? Que vamos facer? Como imos a organizarnos? E, desde logo, vamos, en volúmenes menores, teño clarísimo, ou é organizándonos ou é organizándonos, ou senón, efectivamente, pois a xente... O fío de eso, Carmen, non é por botar os palos fora, pero sí que é certo que quizás sexan os propios produtores os que non teñen que buscar a nós, igual que nos buscamos os consumidores finais, e aí sí que vexo unha certa precariedade organizativa respecto de outros territorios. Xa non falo de Cataluña e País Vasco, porque iso, bueno, nos dá mil voltas, pero sí que é certo falaches no Bergantiños e en máis sitios, na Mariña e tal, pero sí que vexo certa precariedade organizativa que me fai ir eu, encantado de visitar a Gavia, a Bendoiro, a todos estos, encantado de estar con eles porque aprendo mogollón, pero quizáis eso é un esforzo que eu non debería estar facendo, non é por tirar valor fora, vale? Eu penso que é así, porque eu tamén teño que buscar onde están os meus, onde teño que deixar a miña comida, non? Os consumidores teño que buscarlos, teño que traelos. Entonces, canles de comunicación como? A nivel institucional, decir que a nivel institucional non. Canles de comunicación como non entendo moi ben, de produtores con hosteleiros, por exemplo, ¿no? con restauradores, ¿no? Vale, eso sería fantástico, pero sigo dicindo que son eles os que nos teñen que buscar a nós, e creo que unha certa organización por parte deles sí que podería facilitar moitísimo máis, o que non quita o da canle, pero creo que ven antes esa búsqueda de meter o produto deles en xente como a nós. Está claro que esas canles son moi importantes porque hai moitísimas, a maioría de restaurantes que non van querer ese produto, entón non van ir e pechar e chamar a todas as portas, non? Necesitan coñecerme a mí, eso sí que é certo, pero se que botar esa que vexo falta de organización para que se poñan en común eles e gasten nun camión solo e gasten, se poñan en contacto eles e dices, fulanito, ahora toca a ti, este martes vas ao Lusco, pero pasas por aquí e me levas isto que ten que a moita. Ese rollo de organización que vexo que falta e que sería moi importante. E me alegro moitísimo de que digas de que se produce o suficiente, que supoño que todo irá para Madrid e para outros sitios a precios irrisorios, porque teñen que vivir, pero é que é organización. A mí non me importa subir na carta, está a 7 euros unha ensalada de tomates, poño a 8, teño unha terraza, na terraza a xente o pasa de maravilla, di a xente, isto é un luxo, pois poño a 9 euros o tomate, non me importa. A Gabi nunca lle dixen nada de que apretara ese precio e tal, izuma, rúcula, o que teñes, Gabi, modás e tal, eu encantado. Pero que claro, para unha persona sola iso é moi complicado, debería haber o que ti dices, unha organización
por lo menos de varias xente para poder ir por certos los restaurantes ou algo así, porque senón o pobre Gabi, entre que planta o tomate, entre que o saca, entre que o ten que comercializar, ese é o problema que lle vexo a este pequeno. Non, digo, saber, para completar a... Sí. Bueno, eu estou moi satisfeito do escoitado da proposta de Cami e donde foi informado e entón non me apunta por desconhecimento. Eu, a diferencia de Manuel, sí creo que é ben fácil organizar, é ben fácil identificar e non necesitamos a ninguén. Poñernos en contacto e transaccionar, punto. Intentando, bueno, pues darle un pouco máis de sentido, un pouco máis de proxección, non? Falábamos antes do modelo, porque estamos falando da cultura, da agricultura ecolóxica, da produción local, bueno, pues por unha serie de argumentos que non estamos poniendo encima da mesa porque todo o mundo coñece, non? Bueno, as virtudes que ten, eu as teño clarísimas. Entón, creo que aí está a clave, si consensuamos o modelo e entendemos que mercar a froita producida aquí por todos os argumentos que non vou a reproducir, a trazabilidade local, etc., e existe, que para mí é unha grande sorpresa tamén, poñámonos de acordo. Hai outros condicionantes, por eso falo do modelo. Se eu sigo tirando para arriba, eu non teño a capacidade que ten Manuel de poder repercutir no prezo o que é xusto. Pero eso son problemas. É un problema meu no que necesito tamén os produtores para pasar para non pode ser que se pretenda dar de comer por 3 euros. Non pode ser. En algún lado rompe. E non é precisamente na materia prima. Explico. Non o problema co que estamos mercando non o temos tanto no prezo da materia prima. Sin facer dumping, como tú ben presupós, eu non me vou a poñer a facer dumping. O problema é cando eu teño outros condicionantes, non só prezo, a oferta. O concurso de comedores escolares da Consellería de Educación que vai a salir, que sai, se se vai a publicar e que se vai a facer no próximo mes, nos dá os menús pechados, sin opción a ningún tipo de cambio. E entre outras cosas se pone gazpacho. Isto está publicado, pode ser consultar. En decembro. Sí. O que, claro, pero xa sei que eu tamén o comento para que nos un pouco a risa, non? Non é só iso, pero, bueno, está feito con algúns criterios e tampouco quero cuestionar todo, criticar por criticar, hai un criterio moi sano e hai unha experiencia, cando isto era Franco de Arroia e cada un poñe os seus menús, pois había que tiñan unhas propostas moi aquelas un pouco caídas, pero había quen só alimentaba a base de hamburguesas e patacas fritas. Estamos falando de algo moi concreto que non sei se debemos de levar o debate tan a miña parcela, pero bueno, por dimensión estamos falando da alimentación do 80% dos escolares desde o ciclo 0 a 3 hasta o instituto en Galicia. Non estamos falando de alimentar a cata. Por lo tanto, que se decida un único menú consensuado a través da Consellería de Sanidade con unha nutricionista, me parece positiva a priori. Outra cosa é que cuestionemos que tipo de produtos, non? Se é o máis adecuado ou non. A partir de aí, se eu decido utilizar produto fresco e de trazabilidade local, bueno, pues estou poñendo non é obligatorio, outros poden utilizar outros criterios, pero bueno, creo que conseguimos que este ano se valore, que hasta agora non se valoraba, a utilización de produto fresco e de trazabilidade local. Eso vai ser todo ten trampa, vale? Pero vai ser unha das medidas de puntuación. Espero que eso determine resultados e non só o prezo. Pero claro, teño un condicionante. Entón, sumando as propostas de Carmen, eu fago unha nova. Hai que visualizar que hai detrás dunha proposta que aposte por estes criterios. Porque non só me representa a mí, nin aos
250 traballadores que hai na miña empresa. Represento, por ende, a quen eu merco. Entón, quizás xa é o momento de, ¿no? Pues de utilizar este tipo de argumentacións, pues mira, que isto ten máis trascendencia de que parece. E se o facemos desta maneira, por lo tanto, eu creo que hai que cuestionar o modelo, ou por lo menos cuestionar nas partes nas que sexa mellorable, que o é e moito. O que non ten ningún sentido de que onde do Rianxo o estamos alimentando con peixe de Tailandia, ¿no? Ou con froita de Chile. Parece que non ten ningún sentido. Un sentido bastante. E con todo o que hai detrás, non solamente o que percibe, o que come e como alimentamos, sino todo o que hai detrás. Traer a froita de Chile aquí e que a mí me vendan a 13 céntimos a peza, a 13 céntimos a peza. Cantos mortos deixamos polo camino? O sea, a canta xente estamos explotando nunha palabra, ¿no? Isto é unha realidade. Bueno, pues simplemente unha puntualización, sí que en xeral producimos máis do que consumimos, nos temos un caliño, fixemos un pequeno traballo sobre a vacía alimentar, non só en Compostela, senón en Galicia, e moitos produtos producimos moito máis do que realmente se consume. O que tamén atopamos é que hai un desequilibrio territorial, é dicir, por exemplo, que non producimos suficiente nin coraxomo son cereales. Por que? Porque o modelo está orientado, pues, como decíamos, non son monocultivo do leite, pero en calquer caso, simplemente cambiando, que é fácil decirlo, a política agraria, sí que temos superficie de sobra, pero moitos produtos, como decía Carmen antes no caso do leite, producir moito máis do que se consume. Pero nada máis, unha vez dito isto, é dicir, outra vez volvemos sobre a gobernanza, entonces, non sei quen decía, Manuel, dicir, a pregunta era quen busca a quen, e claro, Xavier dicía que necesitaba dos productores, Carmen dicía que as labregas xa non nos preguntamos quen nos vai salvar, e non sei quen decía tamén que claro, que a cooperación ou a comunicación a nivel institucional ni se plantexa. Eu non sei se isto é ir por o camiño, porque se a comunicación ou a gobernanza non incluímos a nivel institucional, pues seguiremos tendo esos problemas que nos falaba Xavier do deseño dos menús, non? Do gazpacho no mes de xaneiro. O CRAEGA ten unha oportunidade fantástica de poñer a todos de acordo. Por exemplo. Sí, pero entonces quen... xa, eu miro igual. É dicir, eu non falo contigo, ti non falas conmigo, eu non sei que, entonces... É dicir, antes, con isto, antes estabanse metendo aquí estes dos coa academia, e nos trouxemos aquí non solamente porque, bueno, encaixades moi ben dentro do noso proxecto, sino que vos traemos, bueno, espero non arrepentirnos, esperemos non arrepentirnos desde aquí para despois decir eso, porque digamos que nos temos ofrecemento a colaborar e a non a poñer todos, pero ao mellor de ser esa, bueno, pues, ese catalizador, porque alguén ten un pouco que empezar. Pero, é dicir, o problema é resolver ese proceso de gobernanza, pero creo que non podemos deixar, nos guste máis ou menos, a institucións de lado. Entonces, é dicir, Galicia influi na legislación, sí ou non? Cando se hai anos cando se pediba a señoriña salir da Plaza de Lugo, que na Plaza de Abastos en Lugo, que tiña que poñer unha etiqueta ás leituras, que non sei que, non é normativa de sanidade, bueno, todo o mundo sabía de onde viña esa presión, ¿no? Entonces, claro, é dicir, eu creo que temos que, ou ten que estar todo o mundo, pero quen, se queremos que algún busque outro, é un pouco complicado. Non, eu por eso dixen que nós non estábamos, moita xente a día de hoxe, na brega non estamos esperando que nos veña a salvar ninguén, é dicir que queremos e somos, non? Actores e actrices do noso propio, bueno, pois do que pagamos para ben e para mal, non? Nese sentido tamén, pois, organizacións, nese sentido tamén, pois, poder, pois, nesas organizacións chegar a acordos, etc. De todo xeito, Emilio, e tamén un pouco ao fío do que comentabas ti, Xavier,
isto xa é unha opinión personal, non é do grupo noso, ni moito menos, pero eu nestas alturas sí que penso que o da gobernanza é algo que a ver se empezamos a practicar. Estamos intentándolo. A donde vou con isto? É que eu non creo xa que sea posible que haxa acordo coas institucións se previamente non lle damos unha volta a aquilo de que efectivamente nós queremos ser actores e actrices daquilo que fagamos, para ben e para mal. Polo tanto, eu o que quero dicir é que non estou esperando que as institucións decidan poñer nos menús escolares que non poden estar a 3 euros, porque esa é a realidade que te atopas, vale, porque se non me poño, ou non nos poñemos, contigo e con 20 actores ou actrices máis, a que? Pois a facer precisamente que seña posible poñer nos escolares ao precio que hai que pagar. Pero se non nos poñemos a eso, non podemos influenciar. Eu creo que a presión vai de baixo arriba. Claro, entón, non podemos, en baixo ningún proceso, chegar nunca a ninguna institución. Outra cousa é que teñamos tamén canles para chegar ás institucións. Pero que se nós non nos facemos, se nós non nos poñemos, todas as partes, se non nos poñemos AMPAs, os propios colexios, as propias productoras, os propios persoas, non, que facedes esas outras labores de distribución entre nós, non? Distribución entre nós, me refiro. Que se non nos poñemos a onde vamos a reclamarlle que? É que o camiño só se fai andando. Totalmente de acordo. Entón, sabedes, a mí eu sempre nestas cousas sempre me acordo, nós empezamos, bueno, pois vai facer 20 anos, volvimos, vamos, para a miña aldea e empezamos, pois eso, ali tamén a producir non só para autoconsumo, que xa o facíamos, sino tamén para a venda, e daquela falar de agricultura ecolóxica, falar de produción en pequenos mercados, ir aos mercados, era cousa das vellas, e ademais as vellas ainda por riba eran todas unhas perralleiras, eran todas, mira, aquela era toda unha miseria, bueno, o minifundio, que te vou contar, Emilio, que é iso, o minifundio, claro, no, bien, quer dizer, que todas estas cousas son un proceso, e ese proceso, a día de hoxe, máis que, o sea, xa temos en pouquiños anos, que eu teño poucos aínda, entón, en pouquiños anos vemos como efectivamente as cousas van mudando, pero por qué? Porque nós facemos que muden facendo cousas, non só predicando, non só dicindo que cheguen, que teñen que as institucións, non, fagamos as cousas, e na medida en que as facemos e encontrámonos con problemas, non, mira, que ti non estás aí para atender solo aos Coren, Gadis, atrás, é que aquí tamén estamos votantes, pero votantes que facemos as cousas, non? E que non estamos esperando a que nos las resolvas. Entón eu, por eso, e aí engancho co que quería comentar, non? Tamén por eso creo que non estamos tampouco xa nunha fase na que solo a produción, que sí, que eso tamén, vale, no que só as produtoras teñamos a necesidade de organizarnos para poder chegar e para poder acordar con outra xente, con voz da tarde. Eso tamén, vale, pero creo que xa estamos tamén en outra etapa. E por qué? Pois porque xa hai ese caldo de cultivo no que moita xente coincidimos, non? Pois do xeito en que producimos os alimentos, de que queremos alimentos de temporada, de que queremos sabores auténticos que tiñamos e que estábamos perdendo, de que queremos que as nosas carnes non temos por que criar animais que sigan estando ali estabulados e que sigan estando ali comendo pienso, traído todo de cereais da bolsa de Boston ou donde sei, sabedes? Entón, eu necesito, non o necesito, pero vamos, eu poñome, pois eso, non, o que necesitamos, e necesitamos saber que produtos son os que vos necesitades para ofertar aos vosos comensais, e vos necesitades saber en que temporada podedes ter eses produtos, por eso comentaba o gazpacho, porque eu sei que nos comedores hai que ofrecer gazpacho, pero claro, ofreces o gazpacho no mes de decembro ou no mes de xaneiro, e claro, nos dicen, calquera comedor dos que é que esta semana temos gazpacho, bueno, afortunadamente non lo dicen, pero xa chegamos tamén a ter esa comunicación e ese acordo, decir, pero vos tenedes que poñer gazpacho, pero terá que ser no mes de setembro, no mes de outubro, ou no mes de xullo que empezamos a... Non sei se o gazpacho non se ha caído nas nosas latitudes para... Claro, pero... como modelo, non? Pero en todo caso, é que cando consumen os nenos e nenas deste país sandía? Pois no mes de marzo non, porque non temos sandías, polo menos nos comedores de ano, non as temos. E vos tamén supoño que sabedes, e se non sabedes teremos que dicirlo, mira, non poñades no menú pementos de padrón no mes de marzo, por moito que a xente lle encante probados, porque non van a ser pementos de padrón, ni siquiera do posado.
non? Estamos no mesmo. Entón, por eso eu dicía que non é tanto por unha cuestión de organizarnos nós para facer a distribución, para facer... Non, porque eso xa o temos que facer. E eso está clarísimo. E can máis xente vamos dedicarnos a isto, máis nos damos conta disso. Tamén é certo que os procesos, igual que en todos os sectores, son lentos. Pero bueno, si van, pois xa van. Pero hai outras moitas cousas, acordos de precios. Que de como non vamos facer acordos de precios? Como non vamos a saber vos e nós a canto efectivamente podemos producir nós, por seguir cos tomates, un tomate e a canto podedes vender vos un tomate? E ao mellor igual nos levamos todo o mundo a grata sorpresa, non é unha sorpresa porque nós temoslo clarísimo, porque xa o temos feito con números, de que igual o tomate que podemos ofrecer a calquera comensal sin pesticidas deste país, pois non ten por que ir a 4 euros o kilo. Vale? A ese tipo de cousas me refiro tamén para organizarnos. Agora, para organizarnos as previas son as canles de comunicación e as comunicacións en pedio, entón, aí temos todo o mundo algo pendente. Tamén me parece restaurantes que empecemos con isto da agricultura ecolóxica e así, tamén é un termiño para aquí, antes non era tan, non éramos tan... Non, o que pasa é que xa... Por iso que vos ides medrando, pero nós tamén, creo que imos en paralelo, chegar a un punto en que nos teníamos que poñer de acordo. Claro. Xavier, No, simplemente trasladando ao modelo turístico e sendo consecuentes, si comulgamos con esta filosofía, pois é obvio que non se le pode dar polvo a todos os guiris que venden. E é obvio que un uso intensivo del guiri en masa nos pone en xaque, porque nos pone a disyuntiva de que dou, el todo vale ou non existe polvo no mundo para darle a tanta xente. No. Existe. Eu estive un ano, hai dúas feiras ao ano onde se transacciona a maior cantidad de peixe do mundo. Esta foi en Bruselas. As transaccións ali é que é un mundo no que flipas. O mercado a gran escala dun nivel de distorsión e de calidade cero alucinante. A nos nos suministra a carne fresca dos productores de aquí de bueno, hai un do sur que nos dixo que o prezo do porco se iba a multiplicar por 3 e tardou unha semana o seguinte en decirnos o mesmo. Entón, pero vos non traballas con producción local, non tedes as vosas frutas? Un que decía que sí, se pode teño, pero non para atender a tanta demanda. Entón, mercamos en Cataluña. Resulta que o principal productor de carne de porco no Estado e en medio mundo é Cataluña. E resulta que agora están deixando de vender no Estado, estos días, estos meses, pola peste porcina que entrou en China e China está copando o mercado. E o mesmo pasa co polvo. Cando aquí se estaba facendo o parón, Marrocos obligaba ao parón a Comunidade Económica Europea, os franceses, a cota de tal, porque a China estaba comprando, os marroquíes estaban de polvo a China e deixan de entregar moito maior prezo. É a distorsión do modelo globalizado. E nesto é no que nós temos que actuar. Seguramente non nos interese que aquí veñan millóns de turistas no Xacobeo en Pinto, non nos interesa. É un pouco o razonamento dela, a mí non depende do que me veñan aquí, non me interesa o mellor ese modelo. Si ese modelo é... Non nos damos... la asociación de... Claro, pero si damos os paralelos e decimos que cantos máis mellor e tal, e que digan hai moito tempo que estamos dicindo que por favor deixen de dar cifras, non é cifras en ese aspecto, non todo vale no mundo do turismo. O sea, que veña quen vai a respetarnos, que vai a respetar a cidade, quen vai a valorar a vida, a nosa vida, turistas que estén 2, 3, 4 días, que aprecien moitísimo todo o que temos, a catedral, a cidade, a xente, o noso produto, pero o turismo a granel, dende logo, non nos gusta.
levámoslo dicindo moitísimo tempo, por lo menos desde que está a nova directiva. Non nos gusta cando saen dicir que se chegaron 30.000 peregrinos. Bien, están hacinados no Pedrouzo, ao final quen fai o carto é o supermercado de turno, porque andan por aí ca cerveza, logo, bueno, vese... Claro, pero é un hándicap tremendo, non? Porque, claro, ningún político que entre no Concello agora mesmo se lle vai a ocurrir decir, no, bueno, mira, isto da catedral nos está matando... Pois habrá que facer que o diga. Pero habrá que facer Sobre todo, habrá que facer que o diga. Desde a sociedade civil organizada. Eso sí, Claro. porque ao político non se le ocurre, Que hai no, que ao ser. político non se le ocurre. Porque aparte, a mí, e é unha opinión persoal, ese tipo de turismo, non o quero calificar, pero sí quero, para min non está pensando en Santiago, nin nos habitantes de Santiago. Chegou a Santiago como un destino personal de facer o camiño, de conseguir algo interior, e cando ven aquí somos un escenario e os habitantes son atrezo. E entonces van á catedral, poden vir a comer, pero non lles interesa a comida, poden pasear, pero non lles interesa o románico, poden ir a Fisterra, pero non van agradecer pasar por Negreira. É un turismo moi jodido que temos, porque sales de raíz están tal. Ese turismo de 3 persoas ou 4 persoas que veñen aquí, que queren disfrutar de tal, que despois na segunda visita, que eso noto moitísimo, pasan do Franco e van ao barrio de San Pedro, por exemplo, a Santa Marta, onde sexa e tal, e din, que tedes aquí, non? Pois que sorpresa, non? Que maravilla. Claro, ese turismo é crear riqueza a Gabi o meu dos tomates, porque van vir a próxima vez, vai a dicir a outro, por utilizar as redes sociais, a mí me gustaría que fora máis humano, medicarme. O sea, vai ser unha riqueza de cemento, de base, non de fume. Pero claro, a que se le ocurre agora que no Xacobeo dentro de 2 anos van a abrir hotéis, van a abrir para facer cartos, claro. E as casas de San Pedro se van a convertir, en vez de en tendas de pequenos propietarios, vai pagar alguén para facer un hotel con encanto. Os que nos dedicamos ao turismo de toda a vida, ese modelo non nos gusta, porque desvirtúa totalmente o que pretendemos facer. A mí me entristece moitísimo que se pechen os comercios de toda a vida de Santiago, pero bueno, parece que esta cidade se está turística, a ver se é unha cidade que a elixen, temos esa sorte, pero bueno, eso teñeno que empezar a regular, é un tema serio, sobre todo quitar tanta xente que está ali ao lado da catedral e que 2 calles máis arriba xa non existe Santiago. É dicir, non veñen por a Calderería, non vas a Calderería ou non vas a Rúa Nova, están ali metidos no Franco, é unha pena. A mí me resulta unha pena aquello, o sea, a xente ali metida no Franco, así, que tampouco entran nos restaurantes, porque non saben moi ben para onde van. Non nos gusta ese modelo de dar cifras por dar. Pero bueno, todo hai que respetar, porque a verdade é que se veñen 30.000 peregrinos, pois pasaron por todo Galicia e pois algo deixaron nos polos interiores. Bueno, non sei. Este ano, por exemplo, si se fixeron un poquinho as cousas en os congresos, se xente que ven, que está, que despois sae, cena, gustalle probar o produto de aquí, gustalle a esencia da cidade. Pero tú crees que é un modelo que nós temos capacidade de intervir no modelo? Nós, as xentes que traballamos na cidade, tú crees que nós temos capacidade de influir no modelo? Sí. Coa oferta? Eu creo que somos minoría, que pensamos así, Non sabería decirche. que vive moitísima xente de... Pois eu creo que sí. Eu creo que se nós non vendemos camisetas, non compran camisetas. Claro, efectivamente. E se non vendemos polvo, non compran polvo. Pero a economía é... Madre mía. Non, o problema é que nos poñamos de acordo. Cada vez vamos a ir máis, van a seguir máis e máis. E non nos saímos os chinos de paseo. Sería que chaves eran os chinos. Pero que a mellor nos temos que decidir se queremos que... Eu pecho o hotel. A mellor nos temos que decidir. O sea, podo asegurar,
A mellor que nos temos que decir se queremos que nos invadan. Claro, efectivamente, iso é o que temos que facer, entre todos, e o respeto. Sí, pero bueno, non sei o poder que pode ter a sociedade civil, aparte sendo minoría, porque... Moitísimo. Pero Se a xente quere poñer, por exemplo, hai, bueno, non quero citar, en plena rúa, un sitio lícito, cada un gana aos cartos como poden, pero un sitio de comida americana, sí. en plena zona bella. Sí. Que fai ese sitio aí? O sea, a nivel institucional podes facer que o fillo de unha señora de toda a vida que ten un baixo pois venda santiaguitos pequeños. Eso pode facer porque ten que ganar esa vida e de allí non quere vender o sitio e vai a lugar a ese sitio para que se vendan esos santiaguitos e de allí. Pero eso alguén ten que decir que ese establecimento, por exemplo, que a mí me parece un caso paradigmático de que o mellor pan do mundo, a mellor gastronomía do mundo e en plena zona bella te poñan, con todo o respeto de tal, comida de tal, sí que lle gusta a moita xente, sí que van allí a tropel porque a comida americana inventa un sitio e que? E nos non educamos, entón, se alguén ten os cartos para comprar ese edificio e facer ese negocio porque veu que iba a ser rendible, porque é rendible, alguén ten que parar os pés, porque eso é violento. A mí me parece violento, non sei, a mí me parece violento. Desde ese punto de vista, a sociedade pode facer algo, bueno, somos, eu creo que minoría. A xente que quere facer cambio rápido. Eu creo que temos asumido que somos minoría. Temos asumido que nós non somos capaces de sumar. E eu creo que aí estamos Pode ser. Pregúntale ao Carmen. Ese é o problema. Pode ser. A foto que decía Rita dos colegas estos que ela falaba con eles, que viña un a un e que tiña que facer de cultivador e de transportista e de tal cual, a atomización é o problema. Claro. Iso non significa que non traballes de forma autónoma. Pois traballas de forma autónoma pero organizada. Eu creo que o que falta é poñernos de acordo no modelo. Nos e a presión ir abaixo, arriba. Eu son perfecto convencido deso, porque si teño experiencia en que se cambian discursos. E os que nos decidimos asociar, que che dicen ti estás todo, non sei que, nunha asociación, non sei que, tamén somos uns convencidos desos, que desde abaixo, desde unha asociación, cambias os de arriba. Porque senón os de arriba, por exemplo, no mundo turístico, porque o mundo turístico é como moi intangible, non o podes... todo se pode manipular. Os de arriba, pois o que lle interesa é dicir, pois eso, entraron 30.000 personas, así están todos contentos. Pero os de abaixo temos que dicir, no, pero queremos que den 1.000, pero 1.000 vos. 1.000 que nos respeten. Pero eso ten que ver ca oferta. Repito. Entón, pues, Tú decides cando faz a oferta. O problema é que, volvo a repetir, claro que un non fai... un é un oasis no deserto, claro, ¿no? por eso. Pero hai que organizar un, máis 20. E eso Claro. é distinto. Claro. Si a Rúa das Orfas ou desde Cervantes ou das Algalias hasta o final das Orzas a oferta fora de determinado perfil, tería un consumo totalmente distinto do que ten. Si as tendas da Bordovilar e tal non foran só de camisetas, terían outro consumo. Sí, bueno, a Rúa das Orfas e a Calderería e por aí todavía teñen algo de esencia, que é o que me chama a atención, que por aí non ven precisamente o turista, que non ven a miña rúa, por exemplo, pois é unha tienda de roupa moi bonita que che vende unha roupa estupenda, é unha zapatería estupenda, todavía ten algo da esencia santiaguesa de hai 30 anos, todavía, pero non a veñan a ver. O sea, eu vexo que os meus compañeiros que están por ali, os meus veciños, non... Pero si están apalotonados no Franco ou na Rúa do Vilar, si que mercan esas cousas. É o que realmente che dá moita pena. Cando se empeza a desvirtuar toda o que é a túa cidade, non? Ten moitísimas derivadas interesantes, sí, claro, pero tamén quería deixar ao final uns minutos para se alguén quere preguntar, entonces Carmen creo que quería
Non, eu non era solamente ao fío isto do que estás agora comentando. Eu no turismo, lógicamente, non teño nin idea, vamos, como se fai, nin como se organiza, nin como se pode de abaixo arriba, pois eso, mudar cousas, non? E quería só contar unha pequeniña experiencia. Nos levábamos algo así como 15 anos intentando, desde o propio sindicato labrego, facendo, bueno, pues xornadas, presión, traendo aquí a, non sei, a xente diferente, para que o produto caseiro fora un produto que non temos que ter escondido debaixo das mesas nos mercados, vale? É dicir, para que se recoñecera, vale? Para que se recoñecera como un produto legal con todas as garantías, sí? Vale, non houve maneira, vale, de feito a día de hoxe non está recoñecido, vale? Estamos falando de produtos transformados e carnes. Entón, houve un pequeno avance no tema da venta directa de produto fresco, de froitas e hortalizas, mel e ovos, xa está, é solo para, pois, por exemplo, para unha tenda ou para consumidores directos ou nunha feira ou nun mercado, nada máis. Bueno, entón, isto ven ao conto de que, como levábamos non sei cantos anos pegando paus e non hai maneira, pois, alguna xente levábamos tamén como 8 anos máis ou menos intentando facer que o que hoxe en día é a legislación que nos impide facer o noso produto caseiro de maneira que podamos ter en calquera sitio, vale? Sin perder a esencia de que fora caseiro e de que fora ademais feito con ingredientes das nosas casas, vale? Bueno, pois levábamos como 8 anos ou así pelexando para poder ter un local onde pudiéramos facer eses produtos caseiros, que seguirán sendo caseiros e que ademais estarán enriba da mesa con todas as circunstancias e garantías e... Bueno, pois o ano pasado, a finais do ano pasado, conseguimos que unha administración local, levábamos anos dando unha vara, falando con ela, non falo de uns alcaldes, non falo das alcaldesas, falando con xente que está traballando nos concellos, xente que está pois, consumindo, que tamén fala cos concellos, pais e nais, etc. Bueno, o certo é que levábamos xa bastante tempo pensando, dándolle voltas a como. Bueno, pois o ano pasado, por fin, unha administración local dixo, isto que levades dando má lata tanto tempo, a ver, como podemos facer logo para, desde unha administración local, facer algo desto, que sempre está dando a murga, que a historia desta, non? E dixemos, pois xa está, apoiando e facendo un local que podamos efectivamente ir ali e non teñamos que todo o mundo, todas as casas, gastar 30 ou 40.000 euros, todas as casas gastar 32 por para poder ter unha cociña que vos, desde a administración tamén, autoricedes para podermos vender os nosos produtos con registro sanitario. E estamos facendo ahora mismo unha cociña comunitaria para todas as explotacións ou as casas da redonda, os producións familiares da redonda, que podamos ter un solo local que nos costa algo así, nos costa o horario público, porque é unha administración que non fai, e a Diputación e o que nos costa algo así como 120.000 euros para ter transformación de vegetais, transformación de froitas, é dicir, zumes, de vegetais, masas e todo o que ten que ver con cereais e xa veremos se no futuro, cando decidamos ou cando teñamos a necesidade tamén transformados animais, vale? E a maiores, un local comunitario tamén, con rodas, é dicir, móvil, para poder ir ás casas a facer matanza domiciliaria de aves e coellos. Vale, é só un exemplo de como, de abaixo arriba, sin grandes aspavientos, porque eses non conseguimos nada, pois fomos tendo, efectivamente, ir influindo para que unha administración no momento real xa, bueno, a ver, xa tantas veces non o vides dicindo por un lado, por outro, e ademais teño xente aquí na comarca que constantemente me está dicindo que os votos tamén son nosos, non? Claro. Bueno, pois o que quero dicir con isto é que é posible e que a gobernanza non só ideolóxicamente, sino tamén é practicada, non? Bueno. Bueno, e por aí eu creo que hai moitas cousas. Se pode. Porque nos quedan como 10 minutos, como moitos, e abrimos a mesa ao público. Ostra, pero había público. Sí. Non é a precio. Eu, antes de preguntaros unha cousa, quería, como ben preguntarme desde
manera individual y colectiva. Isto penso que, sinceramente, vale a pena insistir nisto. Como santiagueses, en fin, de adopción que eu son, eu vivo aquí desde moitos anos, son cliente das 4 entidades que están aquí. Non é por iso que están aquí, obviamente, mas iso permíteme coñecer o esforzo de produción e de cociña que hai detrás destes produtos, non? Coñezos e vexo tamén os valores que iso transmite e algún, ademais, pois, o coñezo moi e teño esa fortuna de coñecer moi personalmente. Digo isto para non deixar pasar unha cousa, e esta é a miña pregunta, que foi comentada e que sei que é moi difícil facelo, mas para mí é onde está un dos termos da cuestión e eu quería coñecer a vosa opinión. Queren pagar máis o produto. É dicir, eu penso, e isto é un problema cultural, que se paga pouco. Eu coñezo os dramas, máis ou menos os esforzos que se fai pola tensión de dar o mellor produto e o mellor elaborado en moitos casos e receber digamos a resposta de que isto é carísimo, que se comparamos con outro tipo de produtos de bens básicos ou non que se compran, veríamos que non se fai o mesmo esforzo de gasto, non? E de valoración que iso ten. Entón, a mí parece, e isto é o que formulo como pregunta, que aquí hai un asunto que tamén se pode arriscar a modificar, que é aumentar a idea de que a cualidade hai que pagar máis, e de que a alimentación, por exemplo, pois é un elemento básico que hai que pagar máis. E frente a, digamos, un segmento do protesto que moitas persoas teñen de que se estafa, normalmente esa idea da estafa ten que ver, isto estaría por estudar, non coñezo estudos disto, non sería interesante, ten que ver coa cualidade, coa má cualidade do produto, que quen estafa en unha determinada idea, en moitos casos é quen ofrece o peor produto. Considerase estafador noutro segmento a quen ofrece o produto máis cuidado, o produto máis elaborado, etc. E eu penso que isto é unha cuestión de cultura, directamente de cultura. E quería, sobre todo, preguntarvos as tensións, as vosas opinións sobre a cuestión de que hai que pagar máis. Temos que pagar o produto, e a mí estamos falando, e esa era a primeira parte da miña intervención, con persoas que sei que traballan para e que se enfrentan á tensión do prezo e do investimento e dos recursos, que non se farán enormemente ricos ou ricas con iso porque cuidan os recursos. É a cuestión do prezo, da cualidade e dunha sociedade que pague máis, que valore máis produtos. Eu só vou dar un dato para resolver isto, para decir o que foi para nós tamén como produtoras un debate intenso desde o momento en que nos organizamos en Ventura. Temos precio fixo todo o ano, vale? Todo o ano, para todos os nosos clientes. O sea, o mesmo precio para todos os nosos clientes e precio fixo durante todo o ano. E cando renovamos prezos, que a principios do ano seguinte, normalmente non nos cambiamos. Por qué? Pois porque a nós nos compensa e porque a nós nos vale. Pero eso sí, pactámonos cos consumidores. Xa está. Eu non podo pactar precios porque cambio a carta prácticamente cada semana e sí, eu sei que non somos un restaurante que se xa considerado barato. Sí que tampouco vexo que sexa. Ao principio sí, porque non existía moito restaurante do noso tipo, mellor e tal, pero ahora mismo é que claro, xa non é que a calidade do licuado, por uso, do tomate sexa boa e hai que pagar. É que se queremos que todos, é que é unha filosofía, se queremos que todos vivan ben, aí tens que vivir non só o que me trae o tomate, sino o que está transformando ese tomate. E son 15 familias, por lo menos no meu caso. E aí está, non é o tomate solo. Aí tens que cobrar todo para que todos estén ben tratados e teñan as 40 horas que sexan reais, porque teñen que ser reais, porque senón estamos explotando.
cando alguén non vai dentro do meu proxecto da miña filosofía. Entón, non somos caros. Como vamos a ser caros? Non teño agua, non teño... Ao mellor me dá para eso e tal, pero bueno, seríamos uns cartos e tal, pero non é posible eso. Entón, calidade do produto, hai que valoralo eso, pero detrás de todo eso hai os transformadores e os produtores, e eso son moitas familias, e eso ten que estar reflectido no precio. E eu pregunto, perdón, e con todo eso que acabas de decir, ti non podes pactar un precio para todo ano sabendo que todo o tempo, toda a temporada o tomate se vai costar a 2,50 euros o kilo? Sí, eso sí, pero estaba pensando na Alonso. Na Alonso non podo. Claro, por eso nós fixemos unha aposta de facer para fixo para todo o ano, con que os nosos clientes saben que tanto cando hai moito como cando hai pouco, e cando o precio no mercado está moi alto como cando está moi baixo, sabe se pode ou non pode, efectivamente, poñer no seu menú un precio de un tomate que lle costa 2,50 ao produto. Xa está. Sí, aí sí, porque sabe máis ou menos como vai ser a súa Pois é produción. o que estamos falando. Pero na Alonso non pode estar, porque a Alonso é un prezo que non é estable. É dicir, eu podo dicirlle, oye, mira, a mesa xa empeza a ser un pouco máis cara. Hostia, que non hai, Manuel, bueno, pues quito da carta. É culpa miña, por tela na carta. Non vou pagar 16 euros por un kilo da mesa. Pero sí que hai fluctuacións polo que sexa, que non tal, e eu teño peses a base do día que teño que defender na carta. Home, dicirlle a Alonso, o meu de Alonso de Ribeira, dicirlle, non, tens que poñer sempre a 14. Dice, hostia, mano, tío, eu vou a Alonso, tío, ven comigo, e un día fui con él, e dixo, mi madre, que mazos, isto é unha guerra de tal. Entón, aí eu non podería. Si que Gabi, por exemplo, non fai, mellor no rollo da froita e da verdura é máis fácil, non sei. Quería saber sobre este... Eu opino que é un tema cultural tamén. Eu, bueno, son familiar de moitísima xente que se dedica a vender diferentes. En concreto teño un primo que é un crack e non hai moito con él, estábamos nunha feira, estaba vendendo un queixo a precio directo e o comentario da señora foi: isto xa se sale do rollo restaurante e tal, non? Isto xa é venta directa ao cliente, non? E é carísimo, o sea, kilo e medio de queixo de San Simón, 9 euros, e lle di que carísimo. Este xa coño dixo, é o único sitio que me pasa. En Cataluña sacamos das mans, é o único sitio que me pasa. Pero é a mellor porque o produto sempre o tivemos tan accesible, pues, eu non sei, a mí xente que coñezco que na República Dominicana din que os aguacates están tirados polas cunetas. Igual nós tamén temos un pequeno problema de non saber valorar. Eu penso que é un asunto cultural que ven de lonxe. Antes as señoras da aldea ibas ás feiras con elas, canto vale o repolo? 200 pesetas, ai, unha pica aí, non sei que. Sempre foi así. Agora empezamos a poñer o noso produto en valor, pero ainda temos que facer moito de base. En outros sitios o produto galego o aprecian, pero a morte. E aquí, bueno, é cultural, sí, ainda temos que facer moito traballo. Un pouco teño que aportar. Eu creo que efectivamente as cousas que valorar as non son prezo, senón por algún lado a cadea está rompendo e alguén non está sendo... alguén está sendo mal pagado para as consecuencias que eso teña, non? No que sexa. Si se consigue colocar o mesmo produto coa mesma calidade a un prezo que non é o que corresponde para pagar todo o que se explicou Manuel perfectamente, se a cadea de valor non está resarcida, por algún lado estamos ou reventando alguén ou distorsionando e dando, e eso para mí sí que é o cambio cultural. É dicir, mira, isto vale e ningún discute 200 euros, ninguén discute que este micro vale 200 euros, verdad que non? E por que temos que discutir que un prato de comida se pode dar por 3 euros? Sí, que, o sea, o problema cultural creo que tamén é educacional, non? Lo que teríamos que preguntar é por que a comida no super son tan barata. E hai un anuncio na radio nun supermercado que non vou a dicir, pero son os galegos, que se basa en ofertar produtos a baixo prezo. Creo que ainda temos tempo, non? Para alguna pregunta máis. Mira,
cousa, agora que comentaches o exemplo de o precio do produto no supermercado barato, nos fai como 3 ou 4 anos, precisamente porque queríamos ter argumentos desto, fixemos un pequeno estudio entre nós, e dedicámonos cada semana un de nós por 2 supermercados diferentes, vale? Cada semana iba un e miraba na froitería cales eran os precios dos produtos. Ao final do ano fixemos unha media de algo así como 30 ou 32 produtos diferentes. E nós con ter precio fixo de produto sin tratamento químico, pero non por eso para yuppies, resulta que todos eles nos salían de media máis baratos os nosos. Sí. E douvos outro dato. Os comedores escolares de Ames presentaronnos un estudio que fixeron tamén fai 3 anos ou 4, bueno, coincidiu con isto que fixemos nós, coincidiu xusto por aí. A alimentación que nos compran a nós sálelle de media máis barata con respecto a que teñen que comprar fora, digamos, das froitas e hortalizas, é dicir, noutros proveedores que nós non lle proveemos de todo, do mesmo tipo de produtos estou falando, sálelle o 26% máis barata. A vosa. De media anual a nosa. Sendo ben pagada para vos. Sendo ben pagada para nós porque o precio está pactado previamente para todo o ano. Con lo cual, igual teríamos que empezar precisamente a falar destas cousas tamén en público e, digo outra vez, e a falar entre nós, porque onde vai salir a educación máis que do que nos sepamos, os datos reales, non co que as campañas de publicidade das grandes nos están facendo continuamente. Entón, aí é onde está a gobernanza realmente. E aí o problemento, que dixen ao principio, para mí, na miña estructura de costes, a materia prima non supera o 37%. De cada euro que vende a materia prima en xeral, estou falando de números macro, non supera o 37% do custo. E o marxen de beneficio que nós temos na nosa empresa non supera o 3%. É certo que o coste laboral, porque hai que pagar todas as horas. No noso caso, anda rondando o 53%, isto está publicado e se pode ver, pero que logo hai unha marxe entre 12 e 14%, do cal, e o que máis me rebenta, o mellor un 4 ou un 5%, é dicir, 2 puntos máis que o noso beneficio, se vai á banca. Porque eu teño que negociar formas de pago, factorizar o que vendo, porque non podo esperar 90 días para cobrar, senón non pago. E claro, estou con Carlos, todo isto hai que trasladarlo, porque depois hai outra cosa que me merece moito respeto, que é a capacidade que teñen as familias para poder pagar, porque os menús que a mí me pagan non saen da administración o dinheiro, saen unha parte. E incluso se ten dado caso de que se establece unha tarifa, o prezo de concurso, porque o único criterio é o prezo de leonino, e vamos todos, se queremos estar a despelexarnos uns aos outros, e se o prezo de licitación é inferior ao precio acordado coas AMPAs e demais, o prezo que se aplica ás familias é o licitado, non é o que nos pagan. Aí lo dejo. Aí, porque podemos estar 4 semanas. Non, digo que hai moitos No, claro, que hai moitas, é dicir, se empezamos a relacionar co sistema financiero, co sistema productor e todas esas cousas. Alguna pregunta máis? Non? Bueno, pois, non como conclusión, para cerrar un pouco, bueno, creo que como que se comentou aquí, que non todo vale no mundo do turismo, que non queremos ser a tres ninguén, e que temos que organizarnos e ser os protagonistas, por lo menos para montar un lobby de presión á administración. E bueno, aquí eu sempre son un pouco optimista en estas cousas, pero bueno, por lo menos sabía dedicarme que sí que, bueno, que se adiantou bastante, e sobre todo pues, empresas de administración local que en outros países como en Francia eso é normal e non hai ningún problema, lo que eles conseguiron poder vender ao seu registro sanitario que producides e todo eso. Pero bueno, modelos, como comentaba ao principio, pues sí que existen modelos teóricos, é dicir, os do distrito, os sistemas alimentares territorializados, etc.
E aquí creo que desde o IP ofrécese a participar neste proceso. Quero dicir que creo que, bueno, senón que alguén me contradiza sin problema, que dentro da nosa equipa de investigación sí que estamos abertos a botar unha man no que poidamos,